Vostedes, o seu dono di que teñen unha mirada moi bonita, as verán agora. Dende logo son moi productivas, producen, conta, as que ten na súa gandeiría 500 litros de leite a semana. Estamos falando da vaca parda alpina, unha raza que non é moi frecuente en Galicia e que nos vas a amosar ti hoxe, Alba, contanos. Pois aí estades vendo, compañeiros, as vacas pardas chegadas dos mismísimos Alpes suizos, pois grazas a Luís, e Luís xa están moi afincadas aquí en Galicia, non? Sí, xa non notan nada extraño dos Alpes. Non hai moitas todavía aquí en Galicia, somos os privilexiados hoxe por poder estar aquí con elas. Sí, a verdade é que non hai moitas, de momento, non sei as ganaderías que hai, pero pódense contar menos dunha dúcia, non? Seguro, menos. E que sean así exclusivamente de parda, pois non hai moitas, non? Por que decidiches ti traer estas vacas ata aquí, ata Galicia? Bueno, porque nós temos unha queixería, elaboramos queixo Arturo Ulloa con denominación de orixe e además estamos en produción ecolóxica. Entón, claro, unha vaca que sea menos productiva, que sea máis rústica para que paza mellor e todo eso, pois tíamos que optar unha raza que non fora a frisona, parecíanos máis adecuada, axeitada, non? Entón, optamos por esta porque, por un lado, é máis lonxeva, pace mellor, entón, e a calidade do leite, sobre todo a proteína, é moito, ten o sea, a capa caseína, que é unha proteína, pois ten mellor actitude no rendemento queixeiro, non? Entón, é dicir, con menos litros pode facer máis kilos de queixo. Entón, iso tamén foi unha opción por decidir por esta vaca, non? Por este tipo de composición do leite que ten, non? Que xa estamos a ver aí algunhas que teñen unhas ubres ben fermosas. Non sei se a leite tamén é algo diferente a das outras razas. Sí, bueno, cada raza ten unhas particularidades. Por exemplo, esta raza, pois no caso da grasa, máis ou menos en composición, en a porcentaxe de grasa é parecida á frisona, pero en proteína ten máis proteína que a frisona. Entón, claro, e sobre todo este tipo de proteína que dicía eu antes, que é a que mellor influye no rendemento queixeiro. Entón, fai unha calidade diferente do leite, non? E con estas 35 vacas que estamos vendo aquí, canto leite e canto queixo podedes sacar rendemento delas? Bueno, pois nós temos unha produción aproximada de entre 400 e 500 litros de leite diarios destas vacas e con elas pois, o que facemos é aproximadamente pois, de lunes a venres pois, de 100 a 150 kilos de queixo diarios, non? Bueno, estamos a ver xa non só pois eses beneficios que ten a leite, Luís, son ben fermosas, Sí, a verdade é que eu, bueno, a verdade é que como estou con elas parecen máis fermosas, non de todas, pero cando ven xente aquí, que nós temos un proxecto de ecoagroturismo tamén, entón cando a xente ven a visitarnos, ten moita interacción coas vacas, que veñen con familias e cos nenos, e entón sempre me din o mesmo, digo, esas vacas teñen unha mirada e teñen unha expresión que é moi bonita, entón, bueno, pues eu xa me parecía que era así, pero bueno, que o diga eu non queda tan ben. Bueno, pero xa o digo eu que tamén o estou corroborando, pois moitas gracias, Luís, compañeiros, pois xa vedes as vacas pardas alpinas que xa están completamente aquí afincadas en Galicia e que deixan uns queixos ben bons. Bueno, a verdade é que no termómetro, grazas Salvo, últimamente non nos queda raza de vaca por descubrir e o sorprendente, Bernardo, é que se adaptan todas como moi ben a Galicia, está tamén, non? Sí, esta tamén é coñecida como parda alpina ou brown swiss porque provén dos Alpes suizos, especialmente de rexións como o cantón de Suís. En Suiza críase ali dende hai máis de 2000 anos. Ollo, falamos dunha raza bovina moi recoñecida pola súa produción de leite e tamén polo rústica que é dicir, polo ben que se adapta a climas montañosos e a distintas altitudes, aínda que se encontra en todo o mundo, pero se adapta perfectamente aquí, a Galicia, como dicía Rocío. Ten, ollo, van a coñecer, ten unha conformación das súas patas e pezuños tan resistente que se move con gran facilidade por terreos escarpados. É unha vaca de cor marrón uniforme, de aí o de brown, con tons que chegan ao grisáceo case, e ten un aro branco aquí, ao redor do fuciño, que lle dá pois unha expresión moi distintiva, non? É de gran tamaño, ata 800 kilos pode ser o seu peso, a das máis adultas, e ata 1,5 metro poden chegar a medir. O seu leite é de excelente calidade para a produción de queixos, por que? Pois porque ten niveis de graxa e proteína idóneos pro callado e tamén para a maduración do queixo. É considerada como unha raíña do queixo suízo, cun leite moi valorado, sobre todo pro emmental ou pro gruyère.
Destaca desta vaca, ademais, a súa longevidade, tanto en anos como produtiva, poden manterse en produción moitos anos e vivir máis que outras razas. Resistente fronte ás enfermidades, o seu temperamento como é, dócil e moi tranquila, e coñecida como unha das vacas máis zen. Sí, sí. Bueno, pois todas son ventaxes aparentemente, claro. El destacaba tamén, ademais da mirada, esas cousas, o aspecto comercial, porque, home, se lle dan as 30 que ten, non? Como dicían por aquí, 400, 500 litros de leite diaria e saca 100 kilos de queixo a semana, non está mal, non? É moito queixo do noso señor. Sí. Sí, é Claro, moito claro, queixo, claro. claro. Sí, aí E eu creo que, como sempre, a produción leiteira en Galicia tuvo durante moitísimos anos un problema de diversificación. Temos moita leite, moi ben, pois agora temos que producir leite de alta calidade que xa temos, por certo, siguen pagando menos, non vos alegredes, páganos por debaixo un pouquiño, vale. Sí. Pero para este tipo de industria, o sea, este señor con esas vacas, ademais de leite, que non dedicará toda a leite seguramente á produción de queixos, vale? Optimizará noutros recursos que teñen co leite. E estes son os ingresos a maiores e isto é crear industria. E con respecto a estas, é lo que dicía Xosé Antón, é que, por exemplo, comparándoas coa frisona, que este queixo tiña como maior proteína, e que tamén, bueno, haberá no mercado pois gustos de todo tipo, non? Claro, que a gran ventaxa que penso que temos en Galicia é que temos unha produción magnífica de razas moi distintas, consecuentemente o que estás dicindo ti, Rocío, que podes diversificar o tipo de lácteos, non? Que ao fin e ao cabo e máis de máis si da leite, non? É dicir, efectivamente. producir yogures, queixos e demais produtos lácteos, e iso eu penso que é unha riqueza increíble para nós, non? Poder ter tanto tipo de vacas que se adapten en xeral todo tipo de animais, non sei por qué, pero queren vir para Galicia, gustalle Galicia, e entonces alátanse moi ben. Son como as llamas, alpacas, que todo. que tamén se adaptan ben. Claro, que sempre os salientamos, Ana, este home que tamén ten unha granxa ecolóxica, a importancia da especialización, non? É dicir, de facer como produtos moi concretos para satisfacer pois, as demandas do mercado, non? Moito nicho de mercado que estás aí demandando eses produtos e despois unha característica desta raza que resiste moito, polo tanto é máis rentable para eles, teñen menos enfermidades, viven máis sanos, porque aínda que o aspecto así parecía, non, polas imaxes, son fermosísimas, pero como máis delgadiñas, non, que as que estamos máis acostumados parecen 800 kilos. Porque é máis recortadiña. Pero son moi fortes a nivel de enfermidades, entón claro, para un gandeiro iso tamén é moi rentable. Xa, e a mirada que, Pepe, a mirada... Aí quería chegar eu, A mirada, que opinas? A ver, é que, falamos moitas veces de vacas, eu nunca contei isto, vou non contar hoxe. Eu, cando era un rapaz, eu pasaba os veráns en Porto do Cabo, que é un pobiño que está cerca de Cedeira, e ali, que máis que menos tiña vacas na casa. Entón eu era aparcar o coche diante da nosa casa e eu dicía aos meus pais, marcho ver as vacas. Era absoluto fan da vaca cando era pequeno. Era unha fricada que eu nunca lle din importancia ata día de hoxe, que estou vendo que hai xente que, como dicía este home, pois vai ver as vacas, fíxese na mirada da vaca e todo isto, e eu quero, pois, neste caso, destacar a empatía que me xeneran eses peliños que ten nas orellas, que os teño tamén, que é como unha cousa que é entre vacas, pois, que por que están máis delgadas? Porque elas son suizas, ali vai máis frío, ali vai menos, necesita menos grasa. Perderon a grasa. A adaptación, pois, Son proteicas. é o poder que ten un animal en xeral. Están encantadas. Está, Que anda claro, co frío que fai en Suiza comparado con Claro. os simpáticos que somos nós já acolledores, a como son eles. Están Totalmente. máis musculadas. Tan fortes, Maravilla. Bueno, continuamos no termómetro 11:49 minutos do mediodía, que temos aí a Fátima.